¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches y bienvenidos un jueves más a un nuevo debate aquí en Televisión Ferrol. Hoy queremos hablar de un tipo de organizaciones económicas diferentes a las empresas tradicionales que tanto tratamos y analizamos en nuestros debates. Nos referimos a las cooperativas, unas entidades que pueden ser de muy diverso tipo, como por ejemplo agrarias, entre otros. Esta noche queremos conocer la razón de ser de estas entidades, su funcionamiento y organización interna, así como la repercusión que tienen en la economía del entorno en el que están ubicadas. Y es que sin duda el empleo es la mayor preocupación que tienen hoy en día los ciudadanos, por lo que nos preocupa y nos interesa saber cuántos puestos de trabajo puede generar una cooperativa, ya sea de manera directa o indirecta. Profundizaremos también durante la próxima hora en los principales objetivos que tienen las cooperativas y si estos han ido cambiando con el paso del tiempo, especialmente en estos años en los que la crisis económica pues, ha sido realmente notable. ¿Cómo han afrontado o están afrontando estos complicados años las cooperativas? También pondremos esta cuestión sobre la mesa en el día de hoy. Pero además queremos poner el foco de atención en los inicios de cualquier organización de este tipo. ¿Qué pasos se deben dar? ¿Cuántas personas son necesarias? ¿Y qué perfil deben tener estas? ¿Es posible en el contexto socioeconómico actual constituir una cooperativa? ¿Existe hoy en día la formación necesaria dirigida a aquellas personas que estén interesadas en constituir una entidad de este tipo? Y además de conocer la realidad de estas entidades desde dentro, queremos conocer también qué visión tienen sobre ellas las propias administraciones públicas, de qué forma estas pueden apoyar al impulso y desarrollo de las cooperativas. Intentaremos salir de dudas en este aspecto también. Y como decíamos al principio, estamos hablando de unas organizaciones diferentes a las empresas tradicionales. Por ello, estableceremos esta noche las principales diferencias entre las cooperativas y las compañías o firmas que quizás son más conocidas en nuestro día a día. Y finalmente conoceremos el futuro, o intentaremos conocer o vislumbrar ese futuro que se les presenta a las cooperativas que ya tienen cierta trayectoria en el tiempo y han evolucionado de una manera importante, creciendo en su organización interna y en los servicios que ofrecen. Para hablar de todos estos asuntos, hoy nos acompañan en esta mesa el gerente de la cooperativa de Oval en Narón, José Leira. Buenas noches, José, bienvenido. Hola, buenas noches. También contamos con el concejal de Promoción Económica del Concello de Narón, Pablo Villamar. Buenas noches, concejal, y bienvenido. Hola, muy buena noche. Y también nos acompaña el gerente de la cooperativa Copagro, Bruno Casal. Bruno, buenas noches y bienvenido. Buenas noches. Bueno, y a ustedes también les invitamos a ser partícipes, a ser pues invitados, valga la redundancia, en esta mesa. Ya saben que en la segunda parte de este debate, a partir más o menos de las 10:15, 10:20 de la noche, pues podrán intervenir llamando al teléfono 981 36 99 13, un teléfono que podrán ver impresionado en sus televisores, como decimos, en la segunda parte del programa, después de una pequeña pausa. Y les pedimos, como siempre, que cuando participen lo hagan pues con respeto hacia nuestros invitados y haciendo referencia al tema que hoy vamos a tratar, que es ni más ni menos que las cooperativas en estos tiempos de crisis. Y un poco para pues irnos poniendo en situación y pues poner esa fotografía de la actualidad de estas cooperativas, vamos a empezar por preguntarle al responsable, al representante, ¿no?, en este caso de la cooperativa de Oval, a José Leira, pues un poco la razón de ser, ¿no?, de estas entidades, ¿no, José? Bueno, pues un pouquinho a razón de ser destas entidades é a posta en común de persoas que queren pois facer como podemos poñer, por exemplo, a cooperativa Oval cando nace, que a súa constitución e o seu empezar foi pois un grupo de persoas que no seu día pois estaban no sector leiteiro e para facer as súas compras e para ter un pouco máis de precio nos seus artigos que usaban para o campo, pois a unificación desas persoas.
para poder facer mellores compras e cantidades, desde logo. Pues sin duda importantes esos principios. Antes de conocer también al representante de la otra cooperativa, de Copagro, queremos conocer un poco pues la visión que tiene sobre esa razón de ser de las cooperativas el Concello de Narón, ¿no, señor Villamar? ¿Cómo ve, ¿no? esa razón de ser, esa asistencia, ¿no? Bueno, eu creo que les conoce moito mellor, sí. Non? En todo caso, podríamos falar incluso de diferentes tipos de cooperativas, non? Como moi ben comentaba José Leira, pues aí as persoas se agrupan a veces pues, para formar cooperativas que poden ser de diferentes tipos, non? Podemos falar de cooperativas de consumidores, podemos falar de cooperativas de produtores, cooperativas de traballadores, por decirlo de alguma maneira, non? E eu creo que a característica fundamental que coinciden en estes tres tipos, hai algúns tipos máis de cooperativas, pois é precisamente a colaboración entre persoas, non? Aquí non existe, digamos, un empresario, unha parte capitalista, ou en todo caso esa función está repartida entre varios que, pues, a que fai de emprendedor, a que crea esa empresa, non? Aquí estamos falando, pues, persoas que se unen para poder facer compras en unha cantidad maior e, polo tanto, pues, a forrar nesa compra. Estaríamos falando, neste caso, dunha cooperativa de consumidores, estamos falando de produtores que se unen para poder comercializar mellor a súa produción, para unila e poder comercializarla mellor, cuestión de economías de escala. Estamos falando tamén de produtores, de traballadores que se unen pues, para poder organizar esos traballos ou esas labores que fan e poder prestar servicios ou poder prestar ese traballo. Eu creo que unha maneira moi interesante desde o punto de vista económico. Moitas veces as cooperativas crean, pola súa maneira de ser, crean moito máis postos de traballo e máis traballo. A veces a inversión, non? Que a veces, pues, cando falamos con 1.000 millóns de euros de inversión, unha empresa creou X postos de traballo, non? Normalmente a ratio de creación de postos de traballo nunha cooperativa suele ser menor, suele ser un traballo máis estable, non? Bueno, pues como en todo, hai cooperativas que van mellor, son empresas, non? Hai algunhas que van mellor ou poden ter os seus problemas de crecemento, como sea, pero eu creo que desde o punto de vista social, pues é un tipo de, non sei se é correcto que vou dicir, de empresa, pero é un sistema moi interesante, non? Moi interesante desde o punto de vista económico e moi interesante tamén desde o punto de vista social. Eu creo que ten moitas ventaxas, non? Pues hablaremos de esas ventajas posteriormente en este programa, pero queremos conocer pues un poco, para comenzar también, la opinión o la idea que desde Copagro también Bruno nos puede dar, ¿no? Un poco cuál es un poco la razón de ser, ¿no? También de esa asociación vuestra, Bruno. Sí, José, de feito na liña que comentaba Pablo e José, a liña de fondo, a base fundamental do cooperativismo, da unificación, non? de persoas, é un interés común. A base fundamental é o interés do común. Como decía Pablo, é xerar economías de escala, é xerar poder negociador, tanto nas compras, sino tamén nas ventas. Como comentaba José, o nacimento do Val pois foi para ter unha maior negociación na venda do leite, na compra dos piensos. E non só este interés común se ve na unión dunha cooperativa, sino que, por exemplo, no caso de Copagro, é a unión de cooperativas a que no ano 73 pois, fixo que entre elas montaron unha fábrica de piensos para dar servicio aos cooperativistas de base destas cooperativas. É dicir, o cooperativismo chega tamén a que as cooperativas tamén se cheguen a unir para incluso ter fábrica propia neste caso, non? Fábrica propia e poder facer compras de maneira conxunta, non? Eso era no 73, eu penso que no futuro tamén pode pasar por esta idea, por unha idea unificadora, unha idea de xestión común, non? Pues sin duda también el futuro es importante, algo que también tocaremos a lo largo de esta noche. Bueno, nos hablabas antes, José, de los inicios, ¿no? De los inicios de la cooperativa Doval. Cuéntanos un poco cómo fue esa evolución, ¿no? A partir de ahí, ¿no? De ese momento. Pois esa evolución, a ver, decíamos que nace no 73 por un grupo de persoas, por unha dúcia de persoas, máis ou menos, que bueno, pois eso, apostan por eso, mellorar o que son o
os tipos de xestións, tanto de compras para as súas fincas, para os seus terreos, os seus animais e todo eso, e por outro lado, pois a venta dese leite. No 73, cando se crea, vai transcurrindo o tempo, se empezan a xuntar cada vez máis persoas da parroquia do Val, se empezan a xuntar e en pouco tempo pois nace a idea de ter maquinaria para esos agricultores. Pois, se sigue con maquinaria, posteriormente ao pouco tempo pois hai que facer unha pequena nave. Esa nave, pois as persoas pois que estaban un pouco implicadas, pois cada un aporta a súa cantidade de diñeiro naqueles tempos, pois que era moi importante, non? Falamos de persoas que o mellor eran medio salario, eu puñía, pois, digamos, a fondo perdido en principio, e bueno, e con eso se crea, digamos, así que empeza a xerar un pouco de movimento de cartos e uns pequenos beneficios, pois se plantexa pois o abrir unha sección de crédito, non? Como unha sección de crédito, ou digamos, máis que unha sección de crédito, o que se pense de que forma se pode devolver a esas persoas que confiaron no seu día para facer eso, como se pode devolver. Bueno, pois máis ou menos, se en vez de devolverlle directamente a esas persoas pois esos cartos postos no seu día, o que fan é abrirles unhas cartillas, terles o carto, esa devolución dese carto nunhas cartillas dentro dunha sección, digamos, dentro da cooperativa, e se lle deixa aí durante un tempo, e aí é onde empeza a sección de crédito dentro da cooperativa. Sigue, bueno, pues, sigue o seu proceso, se crea un almacén dentro desa nave que se fixo un pouco antes, se crea pois ali un tipo de almacén de pienso, almacén para os fertilizantes, piensos, e empezase a ter distintos produtos, a gran maioría pois hacia o campo. Bueno, pois se van facendo distintas naves. No ano 90, 92 empezan a construir naves, e se aposta por facer unha nave para supermercado, tenda, máis que supermercado, para tenda, non? Era o que entonces se levaba. Se crea esa tenda con 400 e pico metros. Ben, ao pouco tempo hai que crear unha nave, porque se pensa, bueno, pues, a cooperativa do Val sempre foi un pouco de pouco sentarse, non? Estar sempre pensando que podemos facer para a mellora dos seus veciños e a mellora do seu entorno, non? E o que se cree, bueno, pois un pouco cando veñan as cuotas leiteiras, que empeza a xente un pouco a abandonar o tema do leite, pois o que se crea é unha sección dentro da cooperativa que era a sección de horta. E chamaban a sección de horta, o cual, pois aí, pois unha gran maioría de socios da parroquia do Val e das parroquias de alrededor, de Narón, de Ferrol, Valdoviño, pois se unen un pouco nesa sección e se empeza pois a mover pois dentro da agricultura pois unha sección de horta que non había, creo que non había no entorno, en todo o entorno. E bueno, se empezan a crear naves, se crea o supermercado no 97, se crea un supermercado 750 metros cuadrados, se crea unha agrotenda tamén do mesmo metros cuadrados, e se vai pois, crecendo un pouco con esas seccións que temos: maquinaria, sección de crédito, supermercado, agrotenda e a horta. Sí. Pois aí estamos falando xa no ano 2002, 2003, que temos 4.000 metros cobertos con moitas actividades, ou con distintas actividades, o cual está dando un valor, está revalorizando esa cooperativa, esa estructura, e dando un servicio completo aos seus socios. E tamén dicir que con todo isto vai crecendo, e non é unha sección, sino do que vou falar, que é a fundación Terra de Trasancos, nace un pouquiño da cooperativa desde o ano 92, creo que no 92, ahora mesmo sí que teño confundido, o mellor Pablo aí ten máis conocimientos da fundación, creo que no 92, creo que sí, non? Bueno, nace, vamos, a cooperativa, pois,
con persoas que toda a vida estuveron dentro da cooperativa e con axudas externas e todo eso, pues crea unha estrutura dentro da fundación e crea unha non me sale agora Centro de Maiores. o centro de maiores, o cual pois ten 800 metros cuadrados en cada planta e, bueno, sigue recendo. E a días de hoxe, pois, bueno, e tamén no 2003, 2004 tamén fusionámonos coa cooperativa de Serantes, unha cooperativa que data de 1909, e fusionámonos con eles e, bueno, e a día de hoxe pois estamos buscando que podemos dar máis aos nosos socios e ao entorno. Bueno, sin duda una evolución interesante y además con muchos pasos, ¿no?, que se han dado, como bien nos has contado, José. Bueno, concejal, señor Villamar, ¿cómo cree que ha repercutido en la economía de Narón, en la sociedad de Narón, este crecimiento, ¿no?, de la cooperativa de Oval, ¿no? Bueno, eu creo que é moi positivo, non? En toda a comarca, non? Eu creo que hai un movimento cooperativista importante, diferente, incluso a outras partes de Galiza, non? E, bueno, hai cooperativas de primer grado, hai cooperativas de segundo grado, xa incluso que colaboran entre elas, non? E eu creo que, vamos, no caso concreto de Oval, que a que eu máis coñezo, en Narón tamén existen máis, non? Existe a de Sedes, a de Pedroso, existía a de San Mateo de Trasancos, da que eu, no seu momento tamén, cando era bastante máis xoven que agora, formei incluso parte da súa directiva, que posteriormente agora depende da cooperativa de Miras. Eu creo que o que decía, o que comentaba, non, que vai un pouco ligado á razón de ser e que é o que se pretende con elas, pois en determinados momentos foron cambiando o seu rol, non, no sentido de que en certos momentos conseguían eso, conseguían os abonos, os piensos moito máis baratos, que realmente eu creo que era un pouquiño cooperativas de consumo en ese sentido, e tamén un pouquiño xa despois no caso do Val sí que se diversificou máis, non, do coñeceu que xa eran de produtores. Había tamén outra cousa que era común a casi todas, que era o que se denominaba sección decreto tamén. Participan todas de alguma maneira de Copagro, non, de conseguir tamén da produción deso. Eu creo que era positivo, non? E en moitos casos conseguiu que esa agricultura ou esa ganadería que ainda se mantén, que fora de alguma maneira posible facela. Se non existiran as cooperativas, o pouco sector agrícola que temos, o pouco sector, quizás sería imposible, non? Non podrían sobrevivir esas pequenas explotacións, e pequenas e medianas, algunhas tamén, non serían posibles, polo tanto, eu creo que é importante, non? Eu supoño que despois ao largo do debate salirá todo eso, pero salirán máis cousas, pero, por exemplo, eu creo que incluso no caso concretamente a cooperativa do Val, que é a maior, a que máis medrou, eu creo que incluso debe estar entre as 20 empresas máis grandes de Narón. É dicir, que moitas veces falamos da cooperativa do Val como se fora así unha cooperativa, e como o mundo agrícola moitas veces non está valorado no que debía, pero a cooperativa do Val, entre as diferentes seccións, bueno, non hai moitas empresas en Narón que teñen esa, en fin, se hai algunhas que son bastante de un tamaño maior, como pode ser Megasa ou como pode ser instalación de Indes, pero bueno, a cooperativa do Val xa ten uns postos de traballo, unha cantidad de postos de traballo importantes, non? Por tanto, eso asegurou dúas cousas: unha, o mantemento dun sector agrícola, e segundo, a creación de postos de traballo, que é un tema, eu creo que un tema importante, non? E moitas veces tamén a nivel de decretos, a famosa sección de decreto fixo tamén unha labor importante, non? De alá onde non chegaban os bancos, incluso as antiguas caixas, aí as seccións de decreto das cooperativas foron tamén un tema importante, con os seus perigos tamén, non? Quero dicir que eu creo que
as cooperativas, e isto é unha opinión desde fora, non? Creo que as cooperativas na súa sección de crédito están para prestar diñeiro a unhas certas actividades, non a outras, non? Eu sí que non me gustaría que correran o mismo risco ou que estuveran expostas igual que estuveran expostas as caixas de aforro que pretenderon ser bancos, non? Eu creo que as cooperativas, as seccións de crédito das cooperativas teñen que saber que son eso, que son seccións de crédito das cooperativas, que non son bancos, que non se bancaricen, non é a súa función, non? E por último, a outra función tamén importante, comentaba tamén antes José, non? Quer dizer, que era no sentido dos beneficios, non? Os beneficios que obteñen pois teñen que redundar unha parte en labor social, non? E eu creo que a labor social, pois no caso da cooperativa do Val tamén non é unha labor menor, é unha labor importante, ten ese centro de maiores, fai outro tipo de actividades de carácter cultural, etcétera, etcétera, e creo que eso tamén é algo que non podemos deixar aí sin mencionar, non? E sin recordar, non? Entón, por tanto, claro, o tamaño da cooperativa pois, fai que todas estas cousas sean maiores ou menores. Digo que, por exemplo, no caso do Val, que é a cooperativa máis importante que temos, pero tamén no caso de Sedes e Pedroso, pois eu tamén creo que xogaron o seu papel importante, non? Bueno, a crisis pois, tamén lles está afectando e unhas están aguantando pois, mellor que outras, como calquer outro tipo de empresa, por decirlo de unha maneira, ou de organización empresarial, organización do traballo e de todo eso, non? Pues conocíamos antes esa evolución importante, ¿no? Desde el año 73 de la cooperativa de Oval, y queremos también un poco conocer, Bruno, en este caso, un poco cómo fue vuestra evolución, ¿no? La evolución de Copagro, ¿no? Cuéntanos un poco, antes hablabas de los orígenes también, ¿no? Sí. Bueno, vamos a ver, Copagro é unha unión de cooperativas, é unha cooperativa de segundo grado, que nace tamén no ano 73 por un esforzo en común de todas as cooperativas da comarca, cooperativa de Meirás, cooperativa do Val, cooperativa de Lago, Vilaboa, que deciden que chega un momento en que eles teñen que ser autosuficientes no que a alimentación animal. Entón, deciden con moito esforzo pois crear unha fábrica de piensos aportando os seus cartos, o seu diñeiro, eles xa existían, por así decirlo, non? Deciden aportar os seus cartos, o seu esforzo e facer unha fábrica de piensos para nutrir ao socio cooperativista de cada unha delas, non? Entón, bueno, neste caso non é como comentaba José, a cooperativa do Val, foi máis ben unha evolución lineal. A evolución nosa foi máis que nada unha adaptación tecnolóxica aos tempos, é dicir, pasamos de facer piensos moi simples, moi sinxelos da alimentación animal a facer piensos cunha maior complexidade, cunhas dosificacións automatizadas, facendo unhas fórmulas personalizadas para os gandeiros, intentando mellorar o que é a produción gandeira, sobre todo a produción destinada ao sector lácteo, vale? Sobre os 60%, 70%, da nosa produción vai destinado ao gandeiro que produce leite. Entón, aí sí que xeneramos unha innovación no que é o proceso productivo. Despois, no que é a propia vida da cooperativa, pois tampouco tuvemos grandes cambios, tuvemos ampliacións, tuvemos o que é a modernización típica de calquera empresa, non? Pero sí, ao fío do que comentaba Pablo, quero matizar algún aspecto respecto a que as cooperativas da nosa comarca pois son exemplos no que é o mundo cooperativista galego, no sentido en que sección de crédito só as vemos aquí. É dicir, non hai ninguna outra cooperativa, a non ser en algunha zona do Estado español, que sí que parece que hai cooperativas que manteñen a sección de crédito, pero a sección de crédito, o que é facilitar o acceso ao crédito, máis nestes tempos de dificultades de acceso ao crédito, pois sí que é unha labor que as cooperativas desta comarca pois son bandeira nesa labor, non? E ademais tamén, pois no tema Copagro como grupo cooperativo tamén somos unha rareza na comarca, porque non somos unha comarca ahora mismo caracterizada por ser o sector primario o que puxa dela, non? Entonces, que unha fábrica de piensos continúe tendo unha actividade importante fabricando en torno a 1.800.000 kilos ao mes, pois é bastante peculiar, non? Nos tempos que corren e na comarca como a temos, non? Sobre todo desde o punto de vista pois de certo abandono do sector primario.
Ademais, ao fío do que tamén comentaba Pablo, José, si que esa é unha das diferencias respecto ás empresas, non? O tema de facer unha labor social, o tema de reinvertir os beneficios, en axustar os precios pos cooperativistas tamén, é dicir, intentar sacrificar marxe comercial, porque o obxectivo primario da cooperativa non é un beneficio para repartir aos socios, é máis ben buscar un axuste nos seus precios de compra e buscar unha reinversión dos beneficios en términos sociais, en términos de programas formativos, programas de reinserción e todo o que isto conleva, non? Entón, bueno, no tema da evolución de Copagro, pois foi un pouco máis sinxela, non? Que o que son outras cooperativas como pode ser o Val ou como pode ser Meirás ou outras que sí que tuveron etapas bastante diferenciadas. A nosa etapa é máis unha etapa tecnolóxica. Nos contaba antes, José, la progresión, ¿no? La evolución de la cooperativa de Oval, y hablabas, entre otras cosas, José, de ese riesgo de la inversión, ¿no? Que en principio había, ¿no? ¿Cómo habéis ido manejando ese riesgo que podría tener el socio, ¿no? Que invirtiese a fondo perdido, ¿no? Nos comentabas esa situación, ¿no? A ver, eso máis que nada foi nos inicios da cooperativa, falamos do ano 74, 75, ese era o risco, porque era o risco, a ver, era unha aposta que tiña moi clara naquele entonces, tiña moi clara que había que facer non? Había que facer esa aposta en común entre esa docena, esas 20 persoas, tiña que facer esa aposta en común para, de alguna forma, darlle algo a xente dos alrededores, non? Dos alrededores, en principio por eles, claro está, pero a xente que se fora unificando de alguna forma e dares esa mellora, non? E un pouquiño o que dicía un pouquiño tanto Bruno como Pablo, non? As cooperativas, creo que todas as cooperativas as que temos no entorno, que ahora mesmo non sei se quedan 7, 8, 9, non sei a cantidad delas, pero que sí se moveron no eido social, non? Máis que nada, a cooperativa, eu podo falar da Doval, porque estou na Doval, o que máis prima ten que ter un motor, por suposto que ten que ter un motor, como é a sección de crédito, como son as tiendas e todo eso, pero o máis importante dela é a labor social que está facendo, non? Polo menos é o que creo eu desde dentro, a labor social que está facendo. Porque, bueno, pois en principio a cooperativa pois ten unha cantidad de traballadores, como ben dicía Pablo, que había, é unha empresa, pois creo que dentro de Narón é unha das empresas grandes de Narón, non? Pola xenda que temos casi 50 empleados, 50 empleados, e despois temos unha cantidad de socios moi grande, o cual participa na cooperativa, se non é diariamente, pois casi, non? Digamos, e despois hai unha, digamos, hoxendía unha cooperativa, o que era unha sección dentro da cooperativa do Val, que era a sección de Horta, pasou a ser unha cooperativa independiente, o cual está regida e está realmente, quen a move son os propios agricultores, porque creemos que os agricultores son quen teñen que mandar e quen teñen que facer o que les vexan nas melloras da cooperativa, non na sección dentro da cooperativa, non? E de feito, bueno, é importante resaltar iso, non? Que no aspecto social da cooperativa, e depois, bueno, todo o que conleva esos 40 traballadores, esa cantidad de socios que ten, e a parte social hacia esa fundación, non? Hacia esa fundación, que decimos que unha parte importante desas ganancias que ten a final de ano repercuten directamente na fundación. E por iso digo, no aspecto social eu creo que é a base importante que teñen que ter as cooperativas, e creo que a gran maioría pois así o está facendo. Decías que, bueno, hablabas antes de esa inversión, cuando se iniciaba, ¿no? El camino de la cooperativa de Oval. ¿Crees, José, que hoy en día, con la crisis que hay, habría esa misma apuesta, o a lo mejor los socios, digamos, se retraerían más a la hora de apostar, ¿no? Claramente por esta manera de trabajar y de progresar, ¿no? Home, a ver, eu dentro da cooperativa teño que dicir,
a aposta por cooperativa, por cooperar, por xuntarse, todo eso, eu creo que non se debe perder. Eu creo que é a base, non? E a base. Que pasa? Hai que buscar que é o que non estamos facendo a día de hoxe. Que é o que non estamos facendo? Bueno, pues buscar distintas salidas. Ao mellor, se falamos de aspectos que hoxe en día se esteñan traballando e que se esteñan pois, traballando por un lado e machacando por outro, bueno, pois, o mellor o que temos que buscar algo que non se está facendo, unha vía que non se está facendo. Claro, non sei, habría que pensar, eu creo que a aposta en común de distintas persoas con distintos perfiles e todo eso, pois, eu creo que é bon, distintos perfiles, digo eu, dentro dunha empresa pois, pode haber pois, un que leva as oficinas, outro que sea pois, o agricultor e o outro pois, é o condutor, o chofer, non? Son distintos perfiles, pero que todos poden axudar as inercias a facer esa cooperativa, non? Bueno, hablábamos antes también de ese sector primario, ¿no? Que en este caso pues la agricultura es la que un poco está centrando pues el trabajo de las cooperativas agrícolas, lógicamente. Bueno, señor Villamar, ¿cree que en Galicia podría haber cierto abandono del sector primario, demasiado abandono de no ser por la existencia de estas cooperativas, ¿no? Porque Galicia realmente depende de este sector más que otras comunidades, ¿no? en el país. Bueno, desgraciadamente o sector primario é un sector pouco valorado, non? Quero dicir que pues, en este país moitas veces pues, non se valora o suficientemente o sector primario. Sector primario que eu entendo que as cooperativas, no caso da comarca, fixeron avances importantes. Eu creo que teñen tamén outras cousas que son importantes tanto para as cooperativas, me parece a min, como para o sector primario, non? Quer dizer, o sector primario non pode quedarse solamente pues, na produción, ten que ir á comercialización tamén, e eu creo que falta, se me permite, tamén a industrialización, non? Quer dizer que é algo que, bueno, que é moi fácil dicilo aquí, pero que despois é máis complicado facelo, non? Da mesma maneira que foron capaces de xuntarse para crear esa cooperativa de segundo grado e poñerse a producir piensos que de alguma maneira os primeiros consumidores, digamos que son as propias cooperativas da comarca, eu creo que pouco a pouco, e eu sei que se están dando pasos en ese sentido, non? A sección de horta que se comentaba pode ir por aí, bueno, pues quizás o primeiro é o máis fácil e vou a falar do que coñezo, que é o caso de Narón, non? Outros casos de outras na comarca ou incluso fora da comarca de aquí, sí que se están facendo outras cousas, no seu momento que se comercializaba leite, que se comercializan outros produtos agrícolas, pero eu creo que se non fora pola cooperativa do Val, seguramente o Pemento do Couto estaría perdido. Non existiría esa marca, non? A recuperación que fixeron tamén do tomate negro de Santiago, en fin, e outras cousas nas que están traballando, se non fora pola labor das cooperativas, seguramente se perdería. E eu creo que están traballando nese sentido, e eu creo que é importante traballar tamén de ver como eso, aparte de comercializalo así, se pode facer un produto máis elaborado, como no futuro se pode... Quer dizer, eu creo que hai toda unha industria, que moitas veces pensamos no sector primario como algo moi primario, valga a redundancia, pero eu creo que o que nos falta aínda por desenrolar e nos falta por mellorar aínda é a industrialización dese sector primario, non no sentido de producir, sino no sentido de comercializar, non? De facer produto elaborado e comercializalo. É máis delicado, o mundo da comercialización xa sabemos todos como é, porque hai moitos hai camiños moi pechados, hai moito monopolio e é complicado entrar, pero eu supoño que eso realmente é o que lle vai a dar futuro á agricultura, non? E eu sempre digo a frase esta, ou digo a menudo, non? Quero dicir que todo está moi ben, isto do software e todo eso, pero a última hora eso non se come. Claro. O que se come é outra cousa, o que se come é o que se produce da terra ou do mar, e para alimentarse todo eso está moi ben, o ter un teléfono da última xeneración, o ter todo tipo, pero eso non se come. A última hora eso non se come, o que se come son outras cousas. E, bueno, estamos aquí, creo que, por esa parte, cooperativas, un tipo de cooperativa concreto, que están relacionadas co mundo gandeiro e agrícola, non están hoxe outro tipo de cooperativas, e eu creo que xoga un papel importante en Galicia. Non debemos minusvalorar. En Galicia está
a veces minusvalorada a agricultura. E en todo caso, eles poden decirlo moito mellor que eu, pero, por exemplo, na sección de horta, eu estou por asegurar que os ingresos que ten unha persona que este na sección de horta, pois son iguales ou a veces superiores a outro tipo de profesións que moitas veces a nosa xuventude e todo o mundo acepta de maior grado, pois porque parece que é moito, en fin, que é moito máis, que vai a ter máis ingresos ou que é un traballo menos esclavo, non? Quero dicir, eu teño as miñas dudas, non? De que, non sei, traballar de camarero, por poñer un exemplo, non teño nada en contra dos camareros, nin as que non sea, desde o punto de esforzo físico e incluso desde o punto do salario, que sea peor ou máis desagradecido que traballar na agricultura. O que pasa é que, desgraciadamente, a veces a agricultura e a gandería está moi denostada, que son profesións sacrificadas. Dito todo eso, tampouco quero dicir, son profesións que requiren do seu sacrificio, non? Pero, bueno, eu quero aproveitar tamén estas circunstancias, e dado que as cooperativas coas que estamos aquí pues, son dese sector, que eu creo que é un sector que ten futuro, que é un sector que necesita industrializar máis a comercialización, e creo que é un sector que pode crear traballo. Pues hablaremos efectivamente de esos puestos de trabajo, pero se han apuntado cosas muy interesantes. Una de esas cosas, de esos temas, lo apuntaba usted, el señor Villamar, esa falta de industrialización. Bueno, Bruno, ¿crees que hay falta de industrialización en este ámbito de las cooperativas? No determinadas cooperativas, a ver, no que é a realidade cooperativista da nosa comarca, creo que no que centramos máis que nada esta mesa, non? A realidade é que a industrialización únicamente parte de cooperativas fabricantes como podemos ser nós, non? Ao final a industrialización non deixa de ser si unha adaptación aos tempos, pois por exemplo, que nun supermercado, nunha agrotenda teñan un TPV para poder levar unha mellor gestión ou que sí que se adapten en términos de, como decía Pablo, de software e todo isto, sí que é necesario, non? Pero en términos de industrialización non podemos falar ahora mismo de que na comarca sexa necesario nese sentido. Sí que, de feito, desde o punto de vista do sector agrario en xeral, sí que podemos ver que os incrementos de productividade que tivo, sobre todo desde a entrada de España na Unión Europea, pois foron crecendo pouquinho a pouco, moitas veces motivado por axudas para o que é compra de maquinaria, para o que é modernización das explotacións gandeiras e todo iso, sí que é unha realidade. Que sempre é necesario máis industrialización, sí, é certo. A industrialización xera melloras en productividade, e melloras en productividade xera valor económico, xera ganancia para o territorio. Entón, sí que aí, bueno, desde as administracións públicas, pois potenciar un pouco máis os incentivos á adquisición e a modernización das explotacións gandeiras e agrícolas sí que sería necesario, non? Con todo, bueno, sí que se observa, se vemos os datos, un repunte da productividade sobre todo por estas axudas europeas de cohesión estruturais, non? Sin duda, ayudas de las administraciones públicas que trataremos a lo largo de este debate, pero vamos a hacer ahora una pequeña pausa. En la segunda parte ya saben que ustedes pueden animarse a participar en esta interesante mesa que hoy hemos querido dedicar a las cooperativas agrarias de la comarca y todo lo que están poniendo en valor, muchas veces desconocido, como acabamos de apuntar, frente a otras profesiones quizás más valoradas, otros trabajos más valorados. Hacemos, como decimos, una pausa y volvemos en la segunda parte del debate sobre las cooperativas y su futuro. Hasta ahora.